Imos coa información deportiva. máis de 1.500 rapaces deronse cita hoxe no Campo Noies de San Lázaro para unha nova edición do Popular Cross. Con presencia de diferentes autoridades da Xunta de Galicia, a prova transcorreu sen dificultades. O Cross de Noia volve a registrar un novo éxito de participación. Preto de 1.500 escolares de centros do Concello chegaron en máis de 30 autobuses ao Campo de San Lázaro para darse cita nun dos eventos deportivos máis agardados polos cativos. O Julio Mato Matito converteuse no día de hoxe nun lugar ateigado de nenos, profesores, pais e nais impacientes por ver as carreiras e dar o mellor de cada un. A to campo desprazouse o conselleiro de deportes que destacou a importancia do programa Xogade que cun orzamento de 4 millóns de euros promove estas actividades deportivas por toda Galicia. No que salvamos daza seis eh, tempadas facendo, movilizando os rapaces entre seis e eh, daza seis anos dos colexios, estamos movilizando en torno ao 60% de todos os rapaces e hoxe aquí noia, gracias a unha agrupación deportiva escolar e eh, eh, o clube de atletismo e deportes de Barbanza, a asociación, pois eh, somos capaces de facer esta previa a provincial, donde rapaces de todas as cidades veñen a competir en atletismo e gracias a a este programa, pois pues, repito, eh, estamos facendo que 60% dos rapaces practiquen deporte. Colaboramos e ten unha inversión aproximada de 4 millóns de euros porque nos pagamos a Xunta de Galicia o seguro escolar, pagamos o transporte para que todos os rapaces de 20 centros, neste caso, se podan achegar a estas probas e ademais despois a propia organización, pero creo que que é unha boa inversión na que os rapaces se achegan ao mundo do de deporte, o deporte De base que é unha das principais eh, obxectivos da Xunta de Galicia. Dende o Concello de Noia salientan tamén a acción de Xogade, que permite aos municipios dispor de axuda económica para celebrar estes eventos deportivos. Sinalan tamén a especial importancia deste cross, no que participaron preto de 1500 rapaces e rapazas. Preto de 30 autobuses chegaron esta mañá para trasladar a estos 1.500 rapaces que se achegan ata aquí, ata o noso estadio de San Lázaro, para participar neste programa, algo que creemos que é moi importante para o fomento do deporte en idade escolar e que seguimos encantados de poder prestar esta instalación para que este programa siga adiante.